Ola, que tal, señoras e señores? Moi boas, benvidos un menres máis á cita coa televisión local, co repaso da actualidade da nosa vila destes últimos 7 días aquí en As Pontes. Hoxe, un repaso no que falaremos de obras, de cultura, de deporte e, por suposto, a celebración do 25N. Comezamos, neste caso, no mercado de abastos, que esta mesma semana abría novamente aos seus clientes para dar conta do seu novo aspecto estético e funcional. Un novo aspecto que supuxo unha inversión de 125.000 euros. O pasado luns, o alcalde das Pontes, Valentín González Formoso, acompañado da concelleira de Promoción Económica, Elena López, visitaba as instalacións do mercado municipal para comprobar de primeira man o estado das obras de mellora das instalacións que remataban esta semana. Esta obra, cun orzamento total de 124.499 euros, dos que a Xunta de Galicia aportaba 99.534 e o Concello das Pontes 24.883 euros, está financiada con cargo á liña de axudas da Consellería de Economía para o impulso dunha rede de mercados excelentes de Galicia e a dinamización e revitalización das prazas de abastos, e ten como obxectivos prioritarios unificar a imaxe exterior dos postos e do espazo común, mellorar a acústica do espazo e o illamento térmico, así como renovar os aseos existentes e recolocar o aseo accesible, para, deste xeito, encamiñar o espazo a unha compatibilidade coa futura ampliación prevista no anteproxecto de mellora da contorna do mercado das Pontes, xenerando unha distribución que permita a futura apertura dunha nova porta na fachada oeste. Tras percorrer o mercado acompañado por persoal da empresa construtora, o alcalde das Pontes amosábase moi satisfeito co resultado final do proxecto. Conseguimos convertilo nun lugar transparente, con moita luz, moita accesibilidade, un lugar agradable para estar, pero tamén un lugar bonito de ver. E a verdade é que agora mesmo damos unha volta de torca máis, coa subvención da Xunta de Galicia de 124.000 euros, a quen agradecemos o apoio para reformar interiormente o que son os postos, mellorar a estética, a iluminación, a insonorización, tendo en conta que en riba está a biblioteca e, por tanto, sempre alguna molestia podía haber. Eso se reduce ou se minimiza enormemente. E, bueno, mañá volve a abrir xa o mercado. Fomos capaces de lograrlo en nada, en un par de semanas, gracias ao esforzo enorme da empresa constructora, dos técnicos, do director de obra, da xente de obras do Concello, e bueno, hoxe están simplemente con uns apliques que quedan, unhas letras que quedaban nos postos, e o resto xa está totalmente rematado. A verdade é que moi contentos. Ademais de todas estas melloras estruturais e estéticas, a obra tamén inclúe novos elementos como bancos ou unhas pantallas informativas, segundo comentaba o rexedor pontés. Quedan colocar uns bancos que están incluídos na subvención, que chegarán esta semana, ou se colocarán esta semana, pero por o resto, efectivamente, incorporamos elementos informativos, pantallas, onde a veciñanza poda, unha vez que está aquí na cola ou á espera de ser atendidos, pois que podan ir recibindo información dos eventos que hai diariamente no Concello, programados para os seguintes días, ou incluso os propios conceiros que podan facer as súas ofertas a través deses elementos informativos que incorpora tamén esta actuación. Co obxectivo de racionalizar os espazos existentes e dotar ao mercado das Pontes de maior funcionalidade e atractivo, unificouse a imaxe exterior dos postos de venta co revestimento dos piares integrados no frontal dos postos, a colocación dun novo azulexado e tamén un novo friso en madeira no que se instalaron as serigrafías dos diferentes postos en aluminio lacado. No caso da zona común, colocouse un falso teito de panel acústico de labra de madeira con novas luminarias LED. A obra actuou tamén sobre toda a franxa que abrangue os aseos comuns do extremo oeste, renovando os acabados e a louza dos aseos comuns existentes. Asemade, modificouse a disposición das portas para adaptarse á distribución dos lavabos existentes e recolocar o volume do aseo accesible. Finalmente, na nova entrada aos aseos creouse un espazo cunha nova dotación de taquillas de uso común. E o luns da vindeira semana comemórase o Día Internacional da Loita contra a Violencia contra as Mulleres. 25 de novembro, que non querían deixar pasar dende o Concello das Pontes e dende o Departamento Municipal de Benestar Social. Para iso, deseñaron unha intensa programación para as vindeiras semanas.
O Departamento de Benestar Social volve volcarse un ano máis coa celebración do Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra a Muller, da man dun intenso programa de actividades e que repite o lema: non as fagas invisibles, afina a mirada. Iso sí, se en 2023 o foco estaba posto nas vítimas con algún tipo de discapacidade ou de colectivos minoritarios, para este ano, dende o departamento que dirixe Tania Pardo, puxeron no epicentro das súas actividades a violencia que afecta ás mozas. E que moitas son as violencias sutís contra a muller que se ven con toda a normalidade na sociedade actual e que tamén é preciso erradicar. E ese é o fin das diferentes actividades deseñadas este ano dentro do Concello. Visibilizar eses comportamentos machistas entre os máis novos e atallalos, en especial na adolescencia. Este ano, sen abandonar o prisma da interseccionalidade, queremos enviar unha mensaxe, unha invitación a que todas as persoas afinen a súa mirada e se acheguen á realidade das rapazas máis novas, das adolescentes. As cales viven nun sistema patriarcal que as atravesa de maneira específica, sendo a violencia sexual unha das moitas manifestacións da violencia machista que afrontan a cotío en todos os ámbitos da súa vida diaria. Precisamente o traballo coa mocidade é un dos puntos máis relevantes da programación deste ano, xa que cos cursos de secundaria dos institutos Moncho Valcarce e Castro Daouz estánse desenvolvendo diferentes talleres e xogos para que identifiquen comportamentos machistas e conten coas ferramentas para tallalos. A semana vindeira semana, nestes dous centros tamén se instalarán puntos violeta de información sobre a violencia de xénero e os mecanismos para poder denunciar. A Semade tamén se puxo en marcha este ano un novo certame de debuxo nos centros de secundaria e cunha participación de máis dun cento de traballos nos que os estudantes plasmaron a súa propia visión da violencia machista. De feito, as propostas das estudantes Silvia Calvo e Sara López, do Castro Daouz como gañadora, e os debuxos de Daniel Peña do Castro Daouz e de Cristina Costa do Moncho Valcarce, foron finalistas neste caso, foron os mellores desta edición, segundo o xurado, aínda que con todos os cartaces realizarase nestes días unha exposición na Casa do Peso. Tamén papel importante neste 25N vai ter o mundo da internet e a visión que nela se dá das relacións afectivas, sobre todo no que respecta a pornografía, e que dá unha imaxe moi distorsionada sobre o que son as relacións sexuais e de parella. Precisamente falar de relacións sanas e ensinarlles que non todo o que ven no seu móvil é correcto e real é un dos principais obxectivos que busca lograr este ano a Concellería de Benestar Social. Sí, claro, ese é o obxectivo, falar de relacións afectivos sexuais, desgraciadamente a visión, non, que teñen os máis novos e as máis novas, esa educación que se está a dar, moitas veces o ven, non, nas redes a través de ese inicio que é moi grave o que está sucedendo, ese inicio de educación afectivo sexual o ven na pornografía, entonces asumen como normais pois certos comportamentos e certas actitudes que logo se levan a cabo nas relacións máis íntimas e o que está a suceder agora. Entón, queremos, o que decías ti, non se poden poñer portas, pero sí educar e explicar o que está ben e o que é un abuso ou un acoso ou en si é unha violencia sexual. A violencia sexual na internet e a pornografía tamén estarán presentes nunha nova edición de Espazo en Familia cunha charla que o luns ás 6 se vai desenvolver na Casa do Peso e, por suposto, tamén o luns ás 12 do mediodía darase lectura a un manifesto institucional diante da Casa do Concello. As actividades deste ano tamén incluirán unha xornada formativa para o tecido asociativo local e que este colectivo tamén aprenda a identificar situacións de violencia de xénero e comportamentos machistas e poida actuar en consecuencia. E pecharase cunha charla da Asociación ANAR sobre a prevención da violencia na poboación adolescente e que se ofrecerá xa a vindeira semana o martes ás 10 na Casa do Peso. Cambiamos de tema porque vindeiro luns coñeceremos o nome das dúas tapas gañadoras do certame Sabor e as Puntas deste 2024. A máis respaldada polo público e tamén a escollida polo xurado. Será nun evento que terá lugar no local social de Coempo dende as 7 da tarde e onde tamén se darán cita os clientes gañadores e gañadoras dos distintos premios económicos desta edición. O pasado mércores 20 de novembro celebrábase no Salón Municipal de Plenos do Concello das Pontes o reconto das papeletas que contiñan os votos do público que participou nesta edición do concurso de tapas Saborea as Pontes, organizado polo Concello en colaboración coa Asociación de Comerciantes, Hostaleiros e Empresarios Coempo. Elena López, concelleira de Turismo, amosábase satisfeita tanto co alto nivel culinario presentado polos locais da hostelería pontesa como coa participación do público.
Pois este ano moi contentos porque a verdad que participaron locais novos de hostalaría e, bueno, quedaron moi contentos coas venta de tapas. Entonces, bueno, unha satisfacción, tamén acompañou moito o tempo, eso pois fai moito tamén pola nosa economía local e, bueno, polo que estivemos vendo están satisfeitos e, bueno, coas votacións que houbo, pois tamén é un síntoma de que a xente que cubriu, había opción de cubrir 4 ou 8 bares, e a maioría fixeron os 8, así que, nada, moi contentos pola participación por un lado e polo nivel das tapas que tanto o xurado profesional como a xente da rúa que nos vai falando, pois exquisitas. Así que agradecerlle a todos os participantes, sobre todo, o esforzo que fan, porque sí que é certo que un concurso de tapas pois atrae moita xente de fora, sobre todo a parte dos fans que temos aquí no pobo, pois tes que ter un servizo axeitado para estes días e, bueno, conseguiron manter un nivel alto, así que enhoraboa a todos. Unha vez recontados os votos, o vindeiro luns 25 de novembro daránse a coñecer os gañadores da edición deste ano entre os 14 establecementos hostaleiros da vila que participaban para optar aos premios de Mellor Tapa Pontesa e a tapa máis valorada polo público. Durante este acto do 25 de novembro tamén se fará entrega dos 6 premios de 200 euros e do premio de 600 euros que se sortearán entre o público participante nesta edición do Saborea as Pontes. Seguimos a falar de gastronomía, neste caso no programa As Pontes Terra de Cogomelos, que o vindeiro día 30 pecha a súa última edición. Será da man da entrega de premios do certame de receitas doces e salgadas elaboradas con fungos e cogomelos, e cuya final tamén se vai desenvolver esa mesma xornada. O programa As Pontes Terra de Cogomelos está xa na reta final para pechar a súa cuarta edición. Tan só falta coñecer o nome dos gañadores e gañadoras do concurso de receitas doces e salgadas con cogomelos e que volvía a reeditar o abeiro deste proxecto. Un total de 18 propostas, 11 na categoría de receitas salgadas e outras 7 na modalidade de pratos doces, participaron na convocatoria da man de 9 cociñeiros amador e tamén profesionais que se animaron a participar nesta edición. A pasada semana o xurado profesional reuniuse para escoller as 6 receitas que pasarán á fase final que se celebrará o sábado día 30 e que, igual que o pasado ano, consistirá na preparación en directo de cada un dos pratos para que o xurado teña a oportunidade de probalo e premiar así a súa proposta favorita. Polo momento descoñécese o lugar no que se vai desenvolver esta final, xa que se apostará por un local social cunha boa cociña na que poder elaborar estas propostas culinarias. Iso sí, a final xa ten horario porque arrincará ás 10 da mañá, o que permitirá ter tempos participantes para preparar as súas receitas. En canto aos premios, no certame de profesionais do sector, haberá un primeiro premio como mellor cociñeiro de cogomelos salgados e outro como mellor cociñeiro de cogomelos doces, con agasallos tamén para receitas finalistas. Xa no concurso amador obterán premios autores da mellor receita doce e da mellor receita salgada, segundo o xurado, que recibirán tamén un premio vencellado co mundo da micoloxía. Esta semana tamén se conmemoraba o Día Internacional da Muller Emprendedora. Dende a Asociación Seara non quixeron deixar pasar esta data e novamente convidaban a unha muller referente no sector. Se ano pasado tiñamos a oportunidade de desfrutar do que nos contaba a cantante Leire Martínez, nesta ocasión contouse coa padexeira Teresa Portela. A medallista olímpica Teresa Portela protagonizou a conmemoración do Día da Muller Emprendedora que a Asociación Seara celebrou o pasado luns da man da súa cooperativa de mulleres emprendedoras área. Tras a visita en 2023 da cantante Leire Martínez, nesta ocasión optouse pola padexeira de Cangas, que, como non podía ser outro xeito, viña acompañada da súa prata olímpica de Toquio. A deportista, que conta con máis participacións nos Xogos Olímpicos a nivel nacional, deu conta ante as presentes dunha traxectoria profesional ateigada de esforzo, superación e traballo que combinou coa maternidade e cunha extensa formación académica. Iso sí, sen descoidar unha carreira deportiva de elite e que, ademais da prata de Toquio, suma 2 mundiais e 7 campeonatos de Europa entre multitude de recoñecementos máis. Portela explicou ás presentes como con esforzo e entrega podese chegar a ser nai e deportista olímpica, xa que a maternidade non ten por que estar reñida co seguir cunha gran carreira profesional. Iso sí, recoñecía os medos a non volver ter as mesmas actitudes físicas tras ser nai, unha situación que afrontou da man do traballo físico e da dedicación ao deporte que é algo máis para ela que un medio de vida. Sí que recoñecía que agora, non só polas súas circunstancias familiares, senón tamén porque os anos pasan, márcase obxectivos a curto prazo, polo que falar dunha nova participación nos Xogos Olímpicos dos Ánxeles de 2028 e que permita seguir agrandando a súa lenda non está polo momento nos seus plans.
Unha historia que non dista moito das diferentes mulleres puntesas que participaron nesta xornada. Emprendedoras e empresarias que comparten coa deportista de Cangas o seu afán de superación, a constancia e o traballo duro para sacar adiante os seus obxectivos, aínda que non sobre unha canoa, senón detrás dun mostrador ou dunha mesa de oficina, xa que a loita por un ouro olímpico ou por ter un negocio de éxito parten dunha única base, o esforzo. As Pontes foi sede hoxe mesmo na presentación dos resultados do último estudo elaborado pola Universidade de Santiago de Compostela sobre a produción de carne vacún. A Casa do Peso acollía a presentación deste documento. A Casa do Peso acolleu hoxe a presentación dos resultados do estudo elaborado polo Grupo Operativo de Carne de Vacún a Pasto, en o que un grupo de expertos analizou durante 2 anos un total de 26 explotacións gandeiras de toda Galicia, tanto familiares como de maior tamaño, e con diferentes rutinas de pastoreo e cuidado dos animais, coa fin de dar conta da súa rendabilidade económica e técnica segundo os procesos que aplican o cuidado dos seus animais. Foi nunha xornada na que se deron cita interesados e persoas vencelladas ao sector primario, e en concreto o sector da produción bovina, e que estivo comandada polo Grupo de Carne Vacún a Pasto, do que forman parte a Universidade de Santiago de Compostela, o criador José Manuel Caridad, a cooperativa Cheire Galmoga, as asesorías Xan e Celtia e tamén a gandeiría hortegana o Igrexario. Segundo o estudo presentado esta mañá, aquelas explotacións que mellor aproveitan o pasto son as máis rendables e que as gandeirías familiares son máis eficientes ou tan só destinar o 47% dos seus ingresos a gastos, mentres que as grandes explotacións teñen un menor beneficio ou ter tamén que asumir os gastos de arrendamento de parcelas para que os seus animais pastoreen. A sema de uso de pastos naturais ou forraxes propias axudan a reducir custos e a mellorar a rendabilidade das explotacións ou permitir que os animais alcancen un bo tamaño. De feito, en relación a este asunto, os expertos aproveitaron para desmentir o mito de que os animais alimentados con forraxes concentradas alcanzan un maior tamaño que os que usan alimentos naturais. Outra das conclusións extraídas foi o maior prezo de venda que alcanza a carne que procede dunha granxa familiar e que non está de máis apostar pola crianza e partos para os meses de primavera e verán, xa que en inverno non hai pasto que darlles ás crías, polo que é necesario mercar máis forraxe co correspondente aumento de custos. A liña de grupos operativos é unha liña que, ahora mismo tamén temos acabado, si se cadra nos dotan de máis, entón se con máis convocatorias, pero busca, chamase grupos operativos da Agencia Europea de Innovación e é para traballar sobre a sostenibilidade. Eu, a palabra sostenibilidade entendo a sostenibilidade medioambiental, económica e social. Todo vai vinculado. Está claro que se non hai sostenibilidade económica, as outras partes van caer. Entonces, este proxecto engloba todo, engloba as tres partes. Cando se presentou, bueno, pues é un dos grupos operativos no que está traslada todo o que é a idea do grupo operativo. Xuntase un grupo de unha empresa, Impulsa, un grupo de productores, a investigación para apoiar, e iso fan peche. Con isto tratamos de conseguir os resultados que nos van a fazer xa. Eu, de grupos operativos, non vou falar moito máis. Se cadra, por dicirvos algo do sector da carne, eu estive 4 anos traballando en Fonsagrada. 4 anos para mí foron os millores da miña vida en tema de carne, tema de traballo. Aprendín deles, todo o que sei de carne aprendino deles. E o que me daba pena a mí é que os gandeiros estaban moi orientados ás subvencións, só querían subvencións. Hasta hai unha frase que me quedou grabada, que me quedou grabada sempre, que é como se a vaca non para. Bueno, esa frase para mí non é asumible. O sea, as axudas están para completar a sostenibilidade ambiental, os costes que se ponen a maiores, todo ese esforzo que vos exixen, e a sostenibilidade social. Entonces, eles exixen unhas condicións que cumprir, de bienestar, de respeto polo medio ambiente e tal, e os pagan por iso. E despois a sostenibilidade económica. Tedes que facer números e tedes que ser, o becerro ten que saber canto vos costou a produción de cerro, canto lle sacastes ese becerro, canto vos costou cando amortizáis unha vaca, canto vos deu. Bueno, pues, todo este proxecto, inda que fala de pastoreo e tal, máis ou menos ven falando diso, de como producir un becerro o máis barato posible. E iso que tedes que buscar, porque vos nunca vai estar na vosa mão o precio. Ojalá fora así, pero non é así. Non é así no leite, non é así na carne e non é así en nada.
Como conclusións finais, os expertos abogaron por un mellor pastoreo para aumentar a rendabilidade das explotacións, reducir os custos de produción e por un sistema extensivo, máis racional e cun criterio técnico, no que se teña en conta a época do ano para que as vacas desfruten do mellor pasto e terreos de pastoreo máis pequenos nos que os animais se centren en comer e non en buscar a mellor erva. Entramos xa en capítulo cultural porque esta semana arrincaban os actos en conmemoración de Santa Icía. De feito, destas horas ainda continúa ese festival homenaxe á agrupación coral Endesas Pontes, a que se van chamar tamén múltiples actividades ao longo desta fin de semana. A música está a ser estes días a protagonista de prácticamente a totalidade da xenda cultural do Concello das Pontes e que a festividade de Santa Icía estás a desfrutar e, por suposto, escoitar por todo o casco urbano. De feito, hai uns minutos remataba o festival homenaxe á agrupación coral Endesas Pontes, a que este ano se adicou a programación desta festa polo seu 50 aniversario e damando un concerto homenaxe que repasaremos a vindeira semana. Iso sí, xa luns tiñamos música no local da Xanela co concerto do grupo Os de Agora e que fixo as delicias dos usuarios e familiares das persoas do centro.
os de agora tamén se fixeron sentir polas rúas do casco urbano con diferentes concertos polos locais do Hostalería do centro, como Bar Jardín ou a Taberna de Pancho, e que de feito continúan a estas horas no Sarún e posteriormente na cervexaría Colador. Tamén o Conservatorio de Música se sumaba a estes festexos damando unha nova edición do seu concerto en homenaxe ao mundo do rock. O Rockservatorio volvía a presentarse sobre o escenario da Lobby o pasado martes e damando un recital integrado por cancións do xénero do máis coñecidas e que o público presente non parou de tararear. Incluso os xoves na Biblia foron do máis musicais onte da man do concerto de Gemma Román co seu proxecto Afecto e Desdén, e que logrou reunir na Casa do Peso moitos pequenos, papás e mamás que desfrutaron e moito desta cita.
Xa para a fin de semana, Santa Icía vai continuar con máis actividades. Así, mañá dende as 11:30 poderemos desfrutar na Praza da América dunha alfombra floral dedicada ao mundo da música, en a que durante esta semana estiveron a traballar unha dúcia de veciños e veciñas das Pontes co respaldo da Coordinadora Internacional de Entidades de Alfombristas, Arte Efímero e o propio Concello Pontés. Xa a tarde dende as 7 teremos o segundo Gran Festival de Santa Icía 2024 no Alobi, neste caso coa participación da Banda de Gaitas Municipal, as escolas de acordeón e pandeireta e o grupo No Cómbaro. E para pechar estas celebracións non podía faltar o domingo a ofrenda floral aos músicos de Ribadeume dende a 1:15 no monumento que hai na súa honra no propio campo da festa e onde a música será cousa do grupo Canabella. Deixamos a música, entramos agora no terreo da danza, porque precisamente a compañía que dirixe Jaime Pablo Díaz, Nova Galega de Danza, traía ata nosa vila o pasado venres a súa última montaxe, Dique, unha homenaxe a todas as mulleres que estiveron involucradas na construcción do dique da Campa de Ferrol. Nova Galega de Danza volvía a facelo. Volvía a deixar coa boca aberta de abraio a un dos seus públicos máis fideis, o das Pontes, e poñendo en escea unha peza na que a muller é a única protagonista. E que Dique, a última montaxe da compañía que dirixe Jaime Pablo Díaz, volvía a pendurar o cartel de que case non hai butacas libres nunha sesión na que se rendeu homenaxe e se deu visibilidade a unha historia pouco coñecida, a daquelas 200 mulleres que hai 150 anos, cos seus cestos á cabeza, transportaron milleiros de toneladas de terra para dar vida ao dique da Campa de Ferrol, a obra hidráulica por excelencia do século XIX en toda España. Esta mestura de baile tradicional e danza contemporánea volvía a levantar ao público dos seus asentos, tras dunha posta en escena impecable, baixo a dirección de Marta Pazós, en a que as bailarinas Nuria Aldaña, Carmen Cebrián, Alba Cotelo, Estefanía Gómez, Alicia López, Laura Santamaría, María de Vicente e Inés Vieites volvían demostrar a súa clase e carisma sobre as táboas do Auditorio Municipal Aló. O espectáculo daba comezo cunha muller núa, sen artifizos, que comeza a contar co seu baile unha historia de traballo e sacrificio, cunha iluminación en vermello do máis carismática e unha música repetitiva que dá sensación de peso, dese esforzo e carga que afrontan as protagonistas da historia e que de súpeto evoluciona a loita destas estibadoras polos seus dereitos por ser recoñecidas como homes cun salario xusto.
e que di que trouxo as Pontes unha historia de superación, de reivindicación, de mulleres que son o piar da sociedade, pero as que non se valora, e que da man desta posta en escena recuperan o valor que sempre deberon ter. Un novo éxito de Jaime Pablo Díaz, que volvía a poñer en pé un devoto público pontés que ovacionou a bailarinas, corpo técnico e dirección, o merecido extenso recoñecemento en forma de interminable aplauso. E para os que prefiran o cine, dúas novas citas esta fin de semana coa carteleira da Casa do Peso e unha moi especial porque regresan as sesións neurodiversas. O cine desta fin de semana virá marcado por unha nova sesión cinematográfica dirixida ao público neurodiverso, unha opción pola que xa noutros pases apostaron dende a Concellería de Cultura para chegar a este tipo de público as mellores estreas en pantalla grande, pero nun ambiente sensorial totalmente distinto, máis amable, cun volume máis suave, unha sala que non vai estar totalmente ás escuras, sen ruidos fortes nin estridencias, en o que está permitido levantarse das butacas e non hai trailers nin anuncios antes da película. Con este ambiente, mañá ás 5 da tarde proxectarase o filme Rescate en África, a historia dunha parella de valentes pais capaces de atravesar o mundo enteiro para rescatar os seus pequenos. ¿Y a dónde los llevan? Aquí cerca, a África. ¿Qué? ¡Ah! Estoy deprimido. ¡Deja de llorar! Son lágrimas de cocodrilo. ¡El estorto! ¡Un huevo de tortuga que desespera! No os preocupéis por estos huevos. Son de avestruz, de correcaminos y de águila. De águila real, por favor. ¿A dónde nos llevan? ¡Daos bien fuerte! Yo que pensaba que México era poco seguro. Bienvenidos a El Congo tiene talento. Rescate en África proxectarase mañá ás 5 en sesión neurodiversa e tamén o domingo á mesma hora, pero xa co son habitual. E para o público adulto tenemos La Gran Escapada, un drama protagonizado por Michael Caine que interpreta un veterán da Segunda Guerra Mundial e que na compañía da súa muller decide fuxir da residencia na que vive para unirse a un grupo de compañeiros de batallón cos que pretende conmemorar o aniversario do desembarco de Normandía. ¿De qué habláis? Del viaje a las playas. El día de... Lo lamento, Bernie. Lo solicitaste muy tarde. No podría dejarte aquí sola. Salvo que... tengas que hacerlo. ¿Dónde está? Ha desaparecido de la faz de la Tierra. Está en Francia. Bonjour. ¿Con 90 años? Ya estuvo allí antes. Aunque claro, por entonces le disparaba. Decidido a homenajear a sus camaradas caídos, el veterano del día D se escapó y se fue a Normandía. Preparó lo que se ha bautizado como La Gran Escapada. ¿Esos quiénes son? Son alemanes. Ah, esta fue vuestra playa. Ya. Y la mía. A tu edad, Adele, disfruta de cada instante. Todos ellos son regalos valiosos. Lo siento, Rin. Me han sacado en la prensa. He salido por la tele. Un vejestorio de 90 años honra a los gloriosos caídos. ¡Qué lástima! ¿Eh? ¡Qué lástima! Has honrado a tu amigo, Bernie, amándome a mí durante 70 años. Iría al fin del mundo contigo. No hemos desperdiciado ni un solo instante de nuestra vida juntos. La Gran Escapada proxectarase mañá ás 7:30 da noite e o domingo ás 7 da tarde, con entradas xa á venda na web www.aspontes.sacatoentrada.es.
E ainda seguimos no outono, e moitas son as asociacións de veciños que celebran estas datas da man dunha boa gastronomía ao redor dunha boa mesa. Unha delas, Beira do Emo de Chamoselo. A Asociación de Veciños de Beira do Eume aproveitou a fin de semana pasada para xuntar a socios e veciños ao redor dunha boa mesa e cun menú moi propio destas datas. Tocaba celebrar o agosto e na entidade do Chamoselo apostaron novamente por unha festa por todo o alto, onde desfrutar dun saboroso xantar e compartir conversas cos veciños de toda a vida e que foron o atractivo principal. Con eles, a Edil de Cultura Lona Tenreiro, que tamén se sumou a esta convocatoria culinaria, e entre amigos. Pois ata aquí todo por hoxe, todo quedaba de si esta intensa semana, como sempre. O venres que ven estaremos aquí na Televisión Local das Pontes, dende as 9:30, cun novo repaso á actualidade destes últimos 7 días. Vémonos o venres que ven.